Acabo de escoitar a alguén decir que hai unha moda, así agora, de compartir pisos. A ver como te explico. Mira, moda é poñer un filtro absurdo como o que levo ao posto. Isto é moda. Compartir piso non é ningunha moda, é unha necesidade. Así que deixemos de decir alipolleces, e deixemos de querer facer creer a xente que é unha cosa moi cool, moi moderna compartir piso. Compartir piso é unha merda, é unha necesidade. Ninguén que poida elixir vai a vivir nun piso de 50 metros e vai pagar 600 euros por unha habitación. A ver se me entendes. Iso non é moda. Eso é outra cousa, que ten outro nombre moi diferente. Ala, que vaya ben, que boa falta fai.